Bueno, o primeiro importante, como definía bueno, antes que nada, pedir disculpas por que Fernando non puido vir. Fernando vive en Madrid, non? Tiña unha senda bastante apertada, tivo problemas de última hora, tivo un compromiso urgente, non? Entón, no seu nome, pois vos pido disculpas de non poder estar aquí, que realmente, pois, gustaría, non? Compartir con vos este espacio de debate, non? Entón, bueno, en certo sentido tentarei ocupar o seu lugar, pero, bueno, será difícil. Primeiro que definir, bueno, este tema, ante nada, dar as gracias a Movilizante Pontevedra pola invitación. Nos parece moi interesante un debate nunha cuestión tan candente como é a apertura dun proceso constituinte, non? No Estado español, máis que dun proceso constituinte, como referir, de procesos constituintes en plural, non? Entón, antes que nada, definir, bueno, o que é proceso constituinte, non? Xa no vídeo explica un pouco. Hai dúas fases do proceso constituinte, a fase destituinte, non? Na cal, pois, comezan a erosionar e a desmantelar as institucións do réxime previo, e o proceso instituinte, que é o local, pois, se comezan a organizar e a poñer en funcionamento novas institucións que reflexen, pois, unha maior participación democrática e que reflexen, pois, realmente o auténtico significado da palabra democracia, non? É dicir, poder do demos, é dicir, do povo. Actualmente estamos no comezo da primeira fase, todavía, non? Unha fase que se pode dicir que se abre co 15M, non? No vídeo tamén aparecen moitas imaxes de movilización nas plazas, do que foi o 15M, non? Como realmente, pois, supuso a apertura dunha fenda, a apertura, pois, dunha fenda no réxime, non? Un cuestionamento xa, pois, das institucións herdadas do 78, non? Do que é, pois, a Constitución, do que é o papel da monarquía, do que é o papel dos grandes partidos, non? É dicir, un cuestionamento de toda esa herencia da transición, de toda esa cultura da transición, de todo un sistema que se baseaba, pois, na alternancia entre dous partidos que basicamente coincidían no principal, o servicio do mesmo bloque de poder, dun bloque de poder que ten unha certa continuidade, sobre todo no tema económico, cultural e social con respecto ao franquismo, e como este réxime adquire durante os 30 anos aproximadamente, non, de continuidade deste réxime do 78, unha legitimidade, non? Adquire, pois, un certo pozo de legitimidade alimentado por novas capas medias, non, que surden neste momento a finais do franquismo, non, e que, bueno, pois, que dan o seu consentimento máis pasivo que activo ao mantemento deste réxime, non? Pois ben, este é o réxime que está en cuestión, o réxime herdado do 78, non? E está no que se chama unha crise de legitimidade, unha crise de réxime, non? E unha crise de réxime se pode definir, non, como a crise das institucións e os mecanismos que permitían a adhesión, é dicir, a incorporación das clases desposeídas, das clases subalternas, das clases populares, non? A hegemonía do bloque dominante, que permitía manter esta hegemonía do bloque dominante que actualmente entra en crise, como entra en crise o consenso entre gobernantes e gobernados, non? É o que se chama crise de representación, unha crise de representación que afecta, pois, a todos os partidos, non? Tanto os partidos de réxime, como podían ser PP, PSOE, CIU, PNV, non? Como os partidos que se sitúan, pois, un pouco á esquerda deste entorno do réxime, non? En este contexto, non, hai que dicir que o primeiro en emprender o proceso de institución é o propio réxime. Son as élites que empezan a desmantelar o réxime do 78, bilateralmente, dende arriba, non? E como empezan a desmantelalo? Pois mediante o cuestionamento do estado de bienestar, bueno, do modesto estado de bienestar que herdamos da transición e da fase de gobernos de Felipe González e do UCD, mediante a reforma do artigo 35 da Constitución, mediante darlle prioridade ao pago da débeda e o cumprimento de déficit sobre o cumprimento dos servicios sociais, mediante a eliminación de toda unha serie de dereitos básicos, non, que adquirimos e conquistamos mediante dúas movilizacións na transición, como é o ensino público e a sanidade pública, o cuestionamento do diálogo social, o cuestionamento do papel dos sindicatos, o cuestionamento unilateral das institucións que servían de colchón, non, de amortiguador do réxime, de garantes da paz social. Entón, esta quiebra do pacto social da transición non é unha quiebra que ocurre só no Estado español, non? Só que ten en conta que estamos gobernados por instancias superestatais, non? Que a democracia non se exerce no ámbito europeo ni no ámbito internacional, non? E cada vez, pois, o Estado español ten menos cotas de soberanía, non? Entón, digamos que unha saída que está dando, pois, a burguesía internacional e a burguesía europea en concreto a crise, pois é o desmantelamento do Estado social e a camiñar cara un novo modelo de réxime, non? O que se podía chamar de burocracia ou un réxime privatizador, non? E que sería común aos países do sur, como serían Portugal,
Grecia e o Estado español. Ben, entón estes órganos supraestatais, o FMI, o Banco Mundial, a Comisión Europea, órganos non electos, isto é moi importante, non? Se dedican a dictar os gobernos políticas austeritarias que teñen que levar a cabo, non? E se dedican a impoñer pola forza estas políticas aos gobernos. O vimos o caso de Italia con Monti, gobernos tecnocráticos, o o caso do Estado español con a famosa chamada Zapatero de Obama, non? E dices que ao final, realmente estas actuacións erosionan e cuestionan o papel da democracia, o papel das institucións. Ben, entón, sin embargo, hai que ter en conta que estas políticas están xerando desafección cidadana, están xerando unha crise de legitimidade, están xerando cada vez máis xente, non? Pesa como agresivas todas estas políticas, non? Austeritarias, non? E cuestionen a propia natureza da democracia que se está impoñendo, que non é unha democracia real, non? Entón, esta crise de legitimidade, non? Está afectando a varios aspectos, non? En primeiro lugar, no Estado español hai varios aspectos nos que se pode detectar a crise do réxime. Primeiro, o cuestionamento do Estado autonómico. O tema da cuestión en Cataluña, non? Da apertura de decidir, o tema do plebiscito, do referéndum de independencia, non? Que, que plantea unha fenda moi clara dentro do que é o réxime español, do que é o modelo de Estado autonómico que se creou na Constitución do 68, non? Do café para todos, do reparto das autonomías. É un proceso que, saberemos que se pode abrir logo, ese melón se pode abrir a outras nacionalidades do Estado español. Logo, o cuestionamento da monarquía, que xa é evidente, o descrédito da monarquía representado nas súas persoas e o carácter feudal da institución, non? Pero tamén, a corrupción galopante, a visión prepotente do rei, do xefe de Estado, non? Que se ve cada vez máis nas manifestacións que presentan bandeiras republicanas, non? Ou se ve cada vez máis nos medios de comunicación como se abre unha fenda, non? De cuestionar o papel do xefe de Estado, non? Que é un dos principais legados, ademais do franquismo, un dos legados máis antidemocráticos, ademais. E logo, ademais, tamén se manifesta a crise do réxime na crise do bipartidismo, é dicir, nos dous partidos principais do réxime. Unha crise que convén matizar, non? Porque no Estado español, se produce un erosionamento en todas as enquisas o dan, non? Como unha caída do voto moi importante, tanto no PP como no PSOE, como en Convergencia e Unión, pero realmente non chega aos niveis do que podía ser Grecia, non? Onde o desmoronamento do PASOK foi evidente, non? É que, que plantean que existe unha crise do bipartidismo, pero todavía con certos matices, porque todavía non surge unha alternativa forte capaz de gobernar alternativa a estes dous grandes partidos do réxime. Entón, que perspectivas hai ante a crise do réxime? Hai dúas perspectivas. Hai unha refundación, unha segunda transición, e non é casual que agora estén co cadáver de Suárez, non? Pois tentando recuperar nostálxicamente ese consenso da transición, non? Daqueles bons vellos tempos onde había grandes políticos con sentido de Estado que sabían ceder, que sabían pactar, que sabían consensuar, non? Que nos siguen vendendo ese discurso que xa cheira un pouco a rancia, verdade, non? Pero que están desenterrando. E planteamos a segunda transición, que plantearía unha renovación, digamos, do réxime, pero avanzando nos recortes, avanzando no pago da débeda, avanzando no cuestionamento dos dereitos sociais, no cuestionamento do estado de benestar, non? E ao final, os actores serían os mesmos, a pesar dun lavado de cara, os actores serían os mesmos e procederían da denostada casta política, non? E sería un contexto de moitas dificultades, de alto desemprego, non? Sería un proceso como que está vivindo en Grecia, como está vivindo en Portugal, non? E agudizado, non? E outra alternativa frente a esta perspectiva, que va francamente moi negativa, e que é posible, ademais, sería a ruptura. A ruptura con este réxime, é dicir, un proceso destituinte dende abaixo que levará a un proceso constituinte. E temos síntomas de que este proceso está iniciando. Esta posibilidade está aberta. Existe este escenario. E aí hai novos actores. Novos actores como o 15M, que, dende logo, un movimento que plantea unha fenda moi clara no réxime 78, que plantea alternativas, alternativa por unha democracia real, alternativa a que non queremos ser gobernados en más de políticos e banqueiros, alternativa a novas formas de participación, de novas formas de democracia asamblearia, de novas formas, ao final, de novas institucións políticas, de recuperar o verdadeiro sentido da palabra política, que pasa de construirse nos parlamentos a construirse nas rúas, nas plazas. Entón, isto é un aspecto bastante positivo. Outro aspecto son as mareas, que son en boa parte herdeiras do 15M, de como implicar a novos sectores nas loitas tradicionais, que van máis alá dos sectores implicados, que afectan os usuarios da educación pública, os usuarios da sanidade pública, os usuarios dos servicios sociais,
É que, bueno, que plantexan incluso superar o vello modelo de representación pois dos sindicatos oficiais, de sindicatos que, poa medida, as súas cúpulas, sobre todo, están integradas dentro do réxime, non? E por outra hora temos o caso de Cataluña, no cal o escenario, digamos, é o máis avanzado dentro do Estado en moitos aspectos, non? Como é a presencia, pois, xa de novos órganos, de novos actores, como as CUP, por exemplo, non? Que plantexan xa un novo modelo político que xa ten entrada nas institucións, non? Unha alternativa democrática e dende abaixo, á esquerda, claramente, ou o proceso constituente, non? Que non ten reflexo institucional todavía, pero que plantexa unha alternativa de ruptura democrática de autodeterminación do 99%, non? E que, bueno, que plantexa tamén un modelo de democracia asamblearia. Entón, ante isto, non? Realmente, ante este panorama, como debería funcionar un proceso constituinte? Que bases habería que dar para destituir o réxime e instituir novas institucións, non? E aquí, bueno, hai que ter en conta que non se trata só de resistir, senón que hai que pasar a ofensiva. Non se trata só de parar desahucios, non? Que tamén é moi importante, non? Senón de crear novos espacios que cuestionen o réxime e que plantesen aproveitar as fendas que se abriron no sistema para introducirse nelas, ensanchalas e ao final cambiar este sistema por outro modelo, non? Entón, en primeiro lugar, as bases para un proceso constituinte, non? Son crear espacios de reflexión, sería este, por exemplo, non? Espacios de debate, espacios de discusión, que analicen os fallos do réxime, que analicen pois, a crise das actuais formas democráticas, plantexando novas formas de participación, e facer un balance das experiencias constituintes que se deron noutros países, noutros entornos, non? No vídeo pois, hai o caso, por exemplo, de América Latina, o caso moi evidente de Venezuela, de Ecuador, de Bolivia, pero tamén, incluso pois, en Europa, o caso de Islanda, con seus matices, non? Ou casos primaveras árabes, dos casos máis avanzado, pois, é un modelo tunecino, onde hai unha asamblea constituinte, unha nova constitución aprobada, non? Que plantexa pois, novedades bastante interesantes, non? Entón, bueno, son procesos que se pode aprender tanto dos acertos como dos fallos, non? Que tamén os ten. No caso concreto de América Latina, non? Que é un contexto que nos é bastante próximo, non? Aí o que actuaron foron forzas moi heteroxéneas, moi diversas, moi distintas, non? Que tras abrir procesos destituintes de masas, non? Como foi o caso pois, do Caracazo en 1989 en Venezuela, ou as movilizacións masivas en Bolivia contra a privatización da auga, non? Ou o caso das movilizacións indígenas en Ecuador, plantexan pois, un escenario de chegada ao poder de novas alternativas que cuestionan o sistema precedente, que cuestionan o réxime herdado, non? Bueno, no caso de Venezuela, como desaparecen prácticamente do mapa os partidos tradicionais, non? ADE e COPEI, que podía ser equivalente a PP-PSOE, que van alternándose no poder por durante máis de 30 anos, non? E a apertura pois, dun novo escenario, non? Onde se plantea un novo contrato social, unha nova correlación de forzas, non? Onde, dende unha posición de forzas, se xeran novas institucións, aparecen asambleas constituintes, aparecen novas constitucións, que, por exemplo, no caso de Ecuador, non? Plantexan unha auditoría cidadá da débeda e un impago á débeda legítima, non? Un modelo a seguir pois, nestas latitudes, onde estamos sometidos á dictadura da débeda, non? E hai que ter en conta que este novo escenario de procesos constituintes en América Latina se abriu despois dun ciclo de movilizacións, non? Un ciclo de movilizacións que realmente barriu os partidos tradicionais incluso da esquerda. Ante este escenario novo, moitos partidos da esquerda non atoparon como reaccionar, é dicir, en moitos casos se viron rebasados, non? E apareceron novos asentes, non un caso con novos movimentos sociais, non? Noutros casos con liderazgos carismáticos, que, bueno, que serviron para facer avanzar o proceso, e que incluso, unha vez, digamos, chegaron ao poder estas alternativas, estes novos movimentos, como o movimento Quinta República en Venezuela, non? Pois se mantén este ciclo movilizador frente a lógicamente, as presións da burguesía, do imperialismo, non? Probablemente era fundamental manter a presión dende baixo nas rúas, non? Non era a satisfacción de, xa temos nova constitución, temos a constitución da nova República Bolivariana, e xa está todo feito, non? O proceso, como está vendo estes días en Venezuela, está aberto, e as presións en contra son moi fortes, non? E aí, pois, é fundamental manter a movilización dende a rúa, non? Entón, sin embargo, nos casos latinoamericanos, comparado co caso do Estado español, hai tamén bastantes diferencias. Hai similitudes, non? Como é a crise dun réxime, a falta de respostas, o bloqueo institucional, non? A incapacidade de moitos sectores da esquerda de dar unha resposta adecuada ás novas demandas cidadás, non? Pero tamén existen diferencias pois, moi obvias en cultura política, en historia, en estrutura social, non? Pois é que, de logo, analizalos, aprender, pero tamén coller con pinzas moitos destes procesos, non? Porque non se poden trasladar mecánicamente dun continente a outro, en menos dun estado a outro. Segundo paso, despois de analizar, hai que definir que queremos conseguir.
É dicir, o contido social do proceso constituinte, non? É dicir, un proceso constituinte non é só unha abstracción xurídica, non é simplemente, pois vamos a cambiar a Constitución, non? E deixamos intactos as bases do réxime, deixamos intactos o sistema social e económico, non? Senón que ten que haber unha serie de reivindicacións, non? E sobre todo unha alteración das institucións herdadas, non? E para iso é fundamental construir novas institucións que un pouco se seran na loita contra os recortes, as mobilizacións, non? Como, por exemplo, pois, a loita contra os desfizamentos, a loita a favor do impago da débeda, da auditoría da débeda, as loitas das mareas, as loitas contra o aplastamento dos dereitos sociais, as loitas contra as privatizacións, non? E que realmente se opoñan ás institucións do réxime, plantexan un modelo alternativo, non? Por exemplo, o tema dos escraches xa supón un cuestionamento da legalidade herdada, non? O tema da desobediencia civil como unha alternativa, a capacidade de resistencia, non? Desobedecendo pois as leis herdadas do réxime, non? E fundamentalmente gañando maiorías, que esa é a clave, non? É dicir, se trata de construir novas institucións que podan conectar con maiorías sociais, non? É dicir, otorgar poder aos de abaixo, non? O proceso que se chama de empoderamento, é dicir, de construir unha lógica, frente á lógica da desposesión, a lógica da autoafirmación, é dicir, a lógica de que os de abaixo teñen poder e son capaces de cambiar as cousas e crear algo novo desde abaixo, solucionando os problemas da xente. Hai que partir sempre diso, dos problemas básicos da xente, como se viu nas movilizacións do 22 de marzo en Madrid, non? Esos problemas pois, son traballo, esos problemas son o pan, non? Chegar a fin de mes, esos problemas son o teito, a vivenda, a casa, a hipoteca. E partindo desas bases, non? Pois realmente se pode intentar construir pois novas institucións alternativas, non? Pero non abonda só cun programa, non abonda só cun contido, non abonda só cun bo programa. Un bo programa se pode quedar na charca da historia, se pode quedar arrinconado se non lle damos realmente unha palanca, unha ferramenta que faga posible que este programa se leve á práctica, que este programa chegue ás institucións e as cambie de raíz. E para iso se necesitan, dende logo, pois, novas ferramentas, non? Que aposten por un proceso de democratización dende abaixo, por unha reconstitución da democracia. E para iso é básico que existan instrumentos políticos. Estes instrumentos, de logo, van ser múltiples, van ser heteroxéneos, van estar formados por moitos suxeitos distintos, e estamos vendo nas propias mobilizacións, e só poden formarse a partir das loitas e dos movimentos, é dicir, dende a rúa, dende abaixo. Estes suxeitos, precisamente por este carácter heteroxéneo, diverso e mobilizador, todavía están nunha fase embrionaria, todavía están por formarse. Todavía non temos a palanca, todavía non temos a ferramenta para ser capaces de iniciar un proceso constituyente. E serán estas novas institucións. Para iso, ten que haber condicións clave. Primeiro, a autorganización, dende abaixo, de traballadores, de traballadoras, de precarias, de mulleres, de parados, de paradas, de inmigrantes, dos veciños, movimento veciñal, nestes eidos distintos, construir ferramentas políticas que superen a dispersión, que é moito dos problemas que teñen as mareas, non? A marea verde se centra no ensino, a marea blanca na sanidade, a marea vermella nos parados, pero nacen como movimentos separados, con reivindicacións distintas, sectoriais, digámoslo así, non? Se trata de integrar estas reivindicacións, non? Partindo da diversidade, da fragmentación de reivindicacións, para crear, digamos, o escenario para unha reivindicación común, que é a apertura dun proceso constituinte, non? E democrático. E claro, hai que aproveitar estas enerxías, dende abaixo, todas as enerxías das mareas, as enerxías do 15M, as enerxías movilizadoras, non? Para iniciar transformacións profundas no aparato político institucional, non? Para demoler dende abaixo o réxime, non? E para iso é fundamental acumular forzas, no sentido un pouco que o 22M foi un exemplo, non? De partindo de loitas diversas, incluso dunha articulación territorial moi distinta e heteroxénea, non? Facelas confluir nunha soa loita, nun só escenario, nun momento importante, non? Con unha perspectiva de máis de continuidade, con unha perspectiva de mobilización sostida, con unha perspectiva paciente, non? Que realmente, dende logo, é o momento da paciencia, máis que da impaciencia, a pesar de toda a emerxencia na que estamos, non? E ser capaces de evitar que todas estas enerxías, non? Que poden confluir, que non sabemos todavía como poden canalizarse, que institucións poden serar, non? Sesan cooptadas, sesan instrumentalizadas, sesan manipuladas, non? Pola esquerda do réxime, non? É dicir, un pouco se trata de crear poder popular dende abaixo, de negarse a pagar a débeda, de defender os dereitos democráticos, incluído o dereito de autodeterminación, e de defender
os dereitos sociais que están sendo atacados, non? E non desestionar a austeridade, non? Efectivamente, pois, temos contramodelos, non? De como realmente pois, pode haber situacións na que se plantesen gobernos que leve a cabo a situación da austeridade como en Andalucía, gobernos PSOE e EU, non? Que, sin embargo, pois, non plantesen unha alternativa clara frente ao réxime, non? Senón que pois, plantesen medidas de tipo parcial. Entón, un pouco é de tentar superar a desafección política, tentar superar un pouco a incapacidade da esquerda tradicional para expresar esta desafección política, non? E se trata un pouco de xerar escenarios novos, non? É un momento un pouco de respostas políticas audaces. É un momento de abrir conxunturas favorables para os de abaixo, non? Sendo imaginativos, non? Sendo audaces, non? E de abrir esas conxunturas tamén, dende logo, moi importante no terreo electoral, non? Sendo conscientes de que non é o único terreo, dende logo, ni sequera o máis importante, non? O fundamental é ter un pé nas institucións, pero 1000 pés nas rúas. Esa é a base, non? Sí? Ti podes chegar ao poder, pero non ter o poder. Ti podes gañar unhas eleccións, pero realmente, como me pasou o caso de Salvador Allende en Chile, non? Finalmente ser desagosado do poder, non? Se negar a cumplir, pois, o teu programa fundamental, se chegar a ter unha ruptura democrática, non? Entón, un pouco, na capacidade de combinar o vello e o novo, é dicir, o que vai surdindo, os novos procesos, coa bella esquerda, non? Que realmente ten moito que aproveitar, hai moito que herdar pois, da toda a tradición política do movimento obreiro, da toda a tradición política pois, da bella esquerda, non? Abrir a perspectiva pois, dunha ruptura democrática, dunha radicalidade dende abaixo, non? E un pouco, temos aí o exemplo, e o contraexemplo de Grecia, do que nos pode pasar, pero tamén o exemplo de que resposta dar, non? E aí temos o caso pois, de Sirisa, non? De como realmente pois, Sirisa soubo combinar dúas cuestións fundamentais, que é a unidade e a radicalidade, é dicir, sinalar cales son os enemigos, non? Negarse a pactar cos defensores da Troika, cos defensores do memorándum, non? E plantexar pois, que as loitas na rúa, as loitas da Praza Sintagma, podían ter a súa expresión no Parlamento, é dicir, dentro do escenario das institucións, non? Bueno, Siriza tamén un proceso heteroxéneo, moi diverso, realmente pois, un frente electoral con moitos actores aí, con incluso contrapostos, dende a socialdemocracia ata forzas máis rupturistas, non? Pero realmente unha victoria electoral de Siriza podería abrir un proceso constituinte en Grecia, non? É dicir, podería ser un escenario moi interesante para abrir un proceso constituinte tamén no sur de Europa, para, bueno, que existira un modelo, non? De como fender as institucións da Troika, non? Claro, este é un proceso tamén longo e que non sabemos en que pode acabar, non? Tamén está amenazado o fascismo representado por Amanecer Dorado, non? Un pouco como aquela frase de Gramsci tan citada, non? Que, bueno, cando un bello mundo está nacendo, non? E un novo mundo non acaba de aparecer, pois aparecen as forzas das terras, da escuridade, non? E, bueno, un pouco o caso da amenaza tamén da xenofobia, da ultradereita, etc. Non? Entón, realmente, no Estado español habería que apostar por un goberno de ruptura democrática que rompera a coherencia do 78. É dicir, conseguir o que non se conseguiu na transición. Frente á reforma pactada entre as élites e os dirigentes dos partidos maioritarios, apostar realmente por unha ruptura realmente democrática, non? E para iso, utilizar consignas, non? Que den unha perspectiva mobilizadora. As consignas fundamentais, que son impago da débeda, que son defensa dos dereitos sociais, non? E defensa da democracia a todos os niveles, non? Incluído o nivel económico, é dicir, poñer o servizo das maiorías os sectores económicos fundamentais e estratégicos, non? Se trata de otorgar capacidade de decisión a todos os niveis, é dicir, calquera forza rupturista, calquera proceso constituinte ten que partir por unha democracia dende calquera punto de vista, non? Dende o punto de vista territorial, por exemplo, o reconhecemento do dereito de autodeterminación, que é un principio básico, como dereito democrático, e tamén como forma de romper co réxime do 78, no caso de Cataluña, por exemplo, se houbera unha creba realmente a aposta por un modelo independentista, podía causar, dende logo, unha fenda moi forte no modelo do Estado español, e incluso ser imitada por outros procesos constituintes no Estado español. Por eso, eu creo que é mellor que o proceso constituinte falar en plural de procesos constituintes, respetando un pouco a plurinacionalidade do Estado español e os distintos suxeitos nacionais que existen, non? E, dende logo, plantexar o dereito a decidir tamén sobre o corpo das mulleres, non? Frente á tentativa do ministro Gallardón de tentar legislar sobre onde non lle compete, non? É outro exemplo, non? De como tenemos que apostar por decidilo todo para poder cambiarlo todo. A aposta para a democracia, do 99%, non? É unha aposta básica nese sentido, non? Entón, concluindo xa, non se trata só de mellorar o que é a correlación de forzas, de adquirir un balance de forzas pois mellor
con respecto dos partidos do réxime, non? Ou incluso pois, de chegar ao poder do Estado, mantendo as súas actuais formas. Realmente, pois, o poder do Estado, como nos ensinaba Marx, non? O Estado é un instrumento de dominación dunha clase sobre outra. E chegar ao poder do Estado sen cambiarlo dende dentro, non? Pois suporía manter esa dominación de clase. Senón, combatir o Estado e organizar novas formas institucionais. Non? E, sobre todo, apostar pola participación política, non? Como instrumento clave. Se non apostamos realmente por novas formas institucionais e pola participación democrática dende abaixo, non? Estaremos nun calixón sin saída, dando voltas ao mesmo laberinto sen atopar a saída. Non? Nese sentido, a crise é unha brecha, a crise é un escenario de oportunidades, non? Un escenario que nos abre un momento histórico-político importante para garantir novos dereitos, para organizar novas institucións e para inventar novas formas de democracia. Non? Frente aos que plantexan este momento, non un momento aterrador, que dende logo é un momento de decadencia, non? Deberíamos apostar por este momento de emerxencia como un momento de subversión, un momento de recreación democrática, non? Un momento no cal darlle a volta a todas as reglas do sistema, incluídas as súas institucións, que nos levaron a este desastre, non? Sendo conscientes que hai unha emerxencia realmente do punto de vista social e do punto de vista ecolóxico, non? Realmente para sair adiante. Entón, concluindo, non se trata só de mover fichas nun tabuleiro de xadrez, non? Senón que se trata de facer saltar o tabuleiro, de convertir os nosos debates en decisións para, acumulando forzas, cambiar as reglas do xogo.